Ola, son Reme, son bibliotecaria e hoxe quero vos dicir cal é o título que eu desconfinaría do depósito de conservación da Biblioteca Aura. Bueno, que desconfinaría do depósito de conservación ou que rescataría dunha estantería que leva tempo esquecido ou ese que de súpeto abres unha caixa e atopas libros de cando eras pequena e te apetece un montón volver a ler. Para min ese título é o de Bernardino Graña, O león e o paxaro rebelde. Este conto foi publicado por Galaxia en 1969 como resultado do segundo concurso de contos infantís O Facho. Fallouse polas letras galegas e posteriormente publicou nos Xerais no 1990. Cando foi a edición do 69 constituíu os alicerces da literatura infantil e xuvenil. Era das primeiras cousiñas que se publicaran para nenos e para nenas en galego. A edición do 90 é a que temos no depósito de conservación de Ágora e pódese consultar. Cando abramos a biblioteca podedes vir e pedirnos que queredes ver ese libro e velo en sala. Vale. O león e o paxaro rebelde trata sobre un león que era o rei do bosque e prohibiu mediante un bando prohibiu cantar aos paxaros as súas cancións. Só podían facelo baixo o seu permiso ou con unha licencia. Pin Pin, que era un paxaro rebelde, o que fixo foi non facer caso do bando e ademais cantar cancións de protesta, co cal non me digades que este conto non é do máis actual. Vale, convídovos entón a que fagades ese exercicio de cando erades máis pequenos, esas lecturas en galego que chegaron a vos por primeira vez, e cal é o título que recordades vos?